O punto 11, moción do PP para mellorar os servizos da Biblioteca Municipal e ampliar horarios. Voceira do Partido Popular ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, traemos esta moción positivo, como todas, pero espero que la cojan con cariño. El municipio de Betanzos cuenta con una gran cantidad de estudiantes universitarios, así como de estudiantes de ciclos formativos y de otros sectores de la educación no formal. Este volumen de estudiantes reclama unos servicios de biblioteca y salas de estudio que hasta ahora se han venido prestando a nuestro juicio de manera... La biblioteca, cuyo espacio ni horario es para la y sus familias. En la actualidad, muchos de estos estudiantes se tienen que desplazar a Coruña durante los fines de diferentes facultades de todos los días en épocas de exámenes. Una de las demandas más importantes de nuestros estudiantes es la creación de una sala de estudio específica para ellos. Sin embargo, nuestros estudiantes hacen otra serie de demandas para mejorar el servicio actual, algunas de las cuales solicitamos sean tenidas en cuenta a través de esta propuesta. Por todo ello es por lo que proponemos al Pleno que adopte los siguientes acuerdos. Primero, ampliar el horario en época de exámenes universitarios como mínimo de 8 de la mañana a 12 de la noche y de lunes a domingo, realizando un seguimiento del uso del servicio para poder valorar su continuidad. Segundo, poner a disposición de los estudiantes alguna sala de estudio en otro edificio municipal mientras no se lleven a cabo las mejoras anunciadas en su campaña electoral. Tercero, mejorar el sistema eléctrico de la biblioteca para evitar los continuos cortes de luz. Y cuarto y último, que la alcaldesa o concejal en el que delegue lleve a buen fin estos acuerdos. Por ahora nada más y muchas gracias. Voceiro do Bloque Nacionalista Galego ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Con todo o cariño do mundo vou explicar por qué, ademais, por que acollemos con todo o cariño do mundo. Unha das primeiras mocións, se non a primeira, unha das primeiras mocións que defendín cando entrei nesta corporación foi precisamente unha moción da nosa organización juvenil, da que era novo e estaba nela, agora xa non, Galiza Nova precisamente sobre a biblioteca, sobre a ampliación dos horarios da biblioteca, sobre a mellora das instalacións da biblioteca municipal, adaptala aos tempos correntes, basicamente, que é o que pode ustedes pedindo. Esta sala estaba presidida por María Dolores Faral de Botana e o voceiro do goberno, para votar en contra de unha moción mimética a esta, colleu e inaugurou unha liña, desde o meu punto de vista, bastante lamentável, que logo colleron os señores do PSOE de coller a relación de concellos do bloque. Eu, na altura, descubrín que gobernábamos nalgúns concellos que non teñan nin idea que tiñamos responsabilidade de goberno, e coller e empezar. Allariz, Biblioteca Municipal, abre a las 10 y cierra a las 12. Pontevedra, la Biblioteca Municipal, cierra a las 2 de la tarde y no abre los fines de semana. E así, toda a lista dos reyes godos, perdón, dos concellos do bloque. Eso fixo o voceiro do PP, para votar en contra unha moción como esta. Logo, xa digo, fixo escola, ese señor fixo escola, e é o argumento recorrente que encontramos cada vez que traíamos unha moción como esta por parte do PSOE. Viñan aquí a facer oposición, primeiro o PP, logo o PSOE, do que facía o bloque en Allariz, en Pontevedra, tal, que a min, pois, aquí, os problemas de Betanzos, entre cero e nada me importa. Conclusión, obviamente, eu non me teño por unha persoa sectaria, e nós votamos a favor, xa o saben, das mocións cando creemos que plantean cousas razonables para este concello. En eso, ao que se ve, temos unha pequena diferencia. Nós vamos votar a favor desta moción. E non vamos a mirar que carallo fai, perdón, que rayos fai, perdón, retiren eso da grabación, por favor, que rayos fai o PP en Vilasantar ou en Cuspedriños ou en Alpedrete. Nós creemos que isto é unha mellora para Betanzos, para a mocidade de Betanzos, para os estudantes e estudantes de Betanzos. Pedímoslo moitas veces e non temos problema ningún en apoiar que agora pidan vostedes. Así que o noso voto vai ser favorable, máis nada. Voceira do Grupo de Goberno ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. A Biblioteca Municipal Castelao, que ten un carácter comarcal e forma parte da rede de bibliotecas públicas de Galiza, está situada no edificio cultural Santo Domingo e foi fundada no antigo Colexio de Orzas no ano 1946. Actualmente conta cunha sala de 63 postos, máis os postos dedicados a infantil, e ofrece todos os servizos que a lei no seu decreto 41/2001 nos artigos 10 e 11, exixe.
hemeroteca, sección local e infantil, empréstito, acceso gratuito e internet. En canto ao primeiro e segundo punto da proposta, se demanda ampliar o horario en época de exames universitarios como mínimo de 8 a 12, de luns a domingo, e poñer a disposición dos estudiantes unha sala de estudios noutro edificio mentres non se realicen melloras nas instalacións actuais. O primeiro que hai que salientar é que o que temos no noso municipio é unha biblioteca, lugar de lectura, de realización de actividades encamiñadas a fomentalas, como así se fai, de consulta de libros, de intercambio, non é unha aula de estudio, inda que somos conscientes que é utilizada por moitos usuarios para este fin. Non podemos negar de que o número de prazas é insuficiente e de que debemos seguir incidindo en mellorala para prestar un servicio máis eficiente. Así se fixo, contamos con 3 mesas con conexións eléctricas, hai novo mobiliario, se pintou toda a instalación, mellorouse toda a instalación eléctrica da sala, temos prácticamente digitalizado o 90% do noso arquivo. E se seguirá facendo próximamente ca renovación das librerías e outras actuacións na biblioteca. A Biblioteca Municipal ten un horario de luns a venres de 10 a 2 e de 4 a 9 pola tarde, son 9 horas diarias. E sábados de 10:30 a 1, 2 horas e media. Excepto domingos, festivos e 10 días en agosto, máis de 47 horas semanais, moi por enrima do que establece a lei, que son 25 horas semanais mínimas ao longo de 5 días e preferiblemente de 6. O persoal deste departamento fai un esforzo para manter este horario e suplir vacacións. E si, este é o noso argumento tamén, o horario é ademais moi similar ao de outros municipios das nosas características, polo número de habitantes e tamén por cercanía. Moitos municipios dos arredores, As Pontes, Órdenes, non vou facer unha lista visigoda como di o portavoz do BNG, ten un horario moi similar, algúns só abren pola tarde, ningún só deles abren domingo e ningún deles abren máis alá das 9:30 da noite. Tamén reflexiono ao ler a proposta do Partido Popular de que é a franxa temporal época de exames universitarios, porque non se fala nin de bacharelato nin de FP, se temos en conta todos os usuarios da biblioteca e tal como está o sistema educativo actual, o período abrangaría prácticamente todo o ano. Na legislatura 2011-2015, concretamente no ano 2013, creouse unha aula de estudio con horarios moito máis amplios dos que ten a biblioteca actualmente. E primeiro, tivo unha utilización mínima, non foi demandada por un número de usuarios significativo, e segundo, os que ali acudían dabanlle un uso como mínimo inadecuado, moi diferente ao que é estudiar. E despois de valorar a súa continuidade, que o informe preceptivo do director da biblioteca, informe dun técnico, decidiuse deixar de prestar este servizo. E sen dúbida, o problema fundamental que temos é que mentres a Lei de Racionalización do Persoal do ano 2011 siga vixente e as leis que temos e os informes dos técnicos non o permitan, non podemos contratar persoal para poder aumentar este horario ou prestar outros servizos. En canto ao terceiro punto da proposta do Partido Popular, os problemas eléctricos que están a suceder na biblioteca, a compañía suministradora de enerxía cambiou o equipo de medida por un novo con ICP e sen maxímetro. Por iso, como non entra en funcionamento este maxímetro, o diferencial, cando se conecta moita potencia, dispárase. No momento que nos demos conta deste problema, o Concello iniciou os trámites coa compañía suministradora para que se colocase un maxímetro e se ampliara a potencia que actualmente temos na biblioteca. Por todo isto, o noso voto vai a ser en contra. Voceira do Partido Popular, sí, ten a palabra. Bueno, agradecer el voto favorable del Bloque Nacionalista Galega. Sentimos que ustedes no voten a favor de esta iniciativa, esta propuesta. En cuanto a ampliar el horario, hablábamos en época de exámenes universitarios, porque son los universitarios los que principalmente demandaban esta... ¿Perdona? Es que me estaba señalando, perdón. No, pero es que no puedo dirigirme a ella porque no veo. Es que me está dirigiendo hacia donde tengo que mirar, señora alcaldesa. No, es que... ¿No? Perdido el hilo, perdón. Lo que decíamos en nuestro primer acuerdo era ampliar el horario en época de exámenes universitarios.
es lo que nosotros reflejamos en el acuerdo, porque son los universitarios principalmente los que se dirigieron, tanto ellos como sus familias, y son los que principalmente demandan este servicio. Nada más, simplemente aclarar eso. Y en cuanto al punto tercero, pues si lo que nosotros solicitábamos en cuanto a mejorar el sistema eléctrico de la biblioteca ya se ha hecho, nos alegramos en cuanto a ese punto. Y nada más. Voceiro nacionalista. Grazas, alcaldesa. Ben, a ver, a cuestión é que non temos por que pornos nos limitacións porque outros teñan limitacións. Hai maneiras de xogar cos recursos que temos para ter un servizo mellor. E vostedes, como en Ordes, o servizo é parecido, nos cruzamos los brazos e a velas vir, que aquí non pasa nada. Eu, honestamente, eu son inconformista por natureza e milito nunha organización política inconformista. E é o inconformismo que fixo avanzar a humanidade. Se non inventábamos a roda, aquel iba a pé arrastrando as cousas. Entende? Entón, ese argumento é triste, no sentido de que nos aboca a dar por bon o que temos e dar gracias, ainda que o temos. Entón, cos recursos que temos se pode facer moito mellor. E eu entendo que esta moción vai nese sentido precisamente. Que non se pode contratar personal? Pois xogamos cas pezas que temos a ver se podemos colocar de outra maneira. Que non se pode facer este horario? A ver se podemos arañar unha oriña por aí para outro lado. Que non a biblioteca oficialmente non é unha sala de estudio? Bueno, vale, todos sabemos como funciona o mundo. Si queremos nos engañamos e se non, miramos. Quero dicir, porque os papeles poñen unhas cousas, pero a realidade é outra. Pasa que a biblioteca municipal e pasa con outras moitas cousas que veñen a esta sala que como os papeles din outra cousa, se quere facer ver que non existen. Entón, esta é unha máis. A biblioteca hai moitos anos que maioritariamente é unha aula de estudo. Hasta aí, creo que podemos concordar sin discrepancia ideolóxica, porque non é cuestión ideolóxica, é de observancia empírica da realidade. A xente vai ali a estudiar. Os opositores todo ano, ou até que aproban, os estudantes de bacharelato van ali. É certo que os de, pois, cando hai que facer traballo en grupo é imposible estudar para nadie. É certo, foi así toda a vida. E os, é dicir, dentro deso hai cousas que se poden facer. Eu estou convencido que se poden facer moitas cousas cos recursos que temos. Aula de estudo. Aula de estudo tiña unha iluminación pésima, que dabas pitoño, ali, intentando mirar nada, co cabezón encima polo medio do foco, honestamente. E digo yo, porque fun probala porque a propuxemos nós. E peleamos moito para tela. E era imposible. A parte que as cadeiras eran baixas, para o público, suposto público obxectivo que aquelo tiña, eran pupitres de secundaria, nos quedaban moi pequeniños a moita xente, non só a manjallós de 1,90 m como que está falando, eran moi baixas, a iluminación era moi mala, aquel teito era moi alto, eran focos fluorescentes que quedaban alá arriba, metías a cabeza no medio, facías un eclipse de apuntes, era imposible estudar ali, e vostedes o saben. Que pasa que vostedes non a querían facer e fixeron aquelo para que non funcionara. E a conclusión é que nos chegamos naquela altura. E o reprochamos públicamente, que non estou dicindo nada que non estea publicado. Pero se podía facer de outro xeito, se pode facer de outro xeito. E se pode organizar para que funcione. Querer e poder. Vostedes dan por bon o que temos, é moi lexítimo. Nós sempre aspiramos a ir a máis do que temos, e agora o PP, que en algún momento votou en contra, descalificou e ridiculizou esta proposta, se apunta al tanto. Desde logo, nós pola nosa banda vamos seguir insistindo, até que doble o ferro frío, eso teñano claro. Mais nada. Voceira do Grupo de Goberno. Nada máis que dicir que, a ver, é verdade que os usuarios da biblioteca non son só universitarios, son de moitas máis, que cursan moitos máis estudios, o horario de exames de todos eles abrangaría prácticamente todo o ano. E despois, en canto ao voceiro do bloque, eu tamén non son conformista. O que di é que cos medios que temos e cos recursos que temos non podemos ter un horario de traballo de todos os domingos en épocas de exames e ata as 12 da noite todos os días. Eso é inviable cos medios que temos. Simplemente eso. E non ser conformista. Oxalá puidéramos, pero non podemos. E mentres as leis estén como están, non podemos, porque os recursos non nos lo permiten. E cando nos lo permitan e podamos, nos encantará ampliar o horario da biblioteca. Porque é unha demanda que existe, somos conscientes de que non temos os postos necesarios para toda a demanda que temos e de que moita xente lle gustaría estudiar un domingo. Me parece moi ben, pero cos recursos que hai agora mismo, eso non é posible. Simplemente por eso votamos en contra, porque ese é o que demanda a proposta que presenta o Partido Popular, non outra. Grazas. Ben, pois, señor secretario, que se someta a votación. Votos a favor.
Votos en contra. A moción queda rexeitada cos votos a favor do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego e o voto en contra do Partido Socialista. Punto seguinte.